Non é a primeira vez que o BNG de Noia advirte sobre o incumprimento da normativa nas obras de rehabilitación que se están a cometer nas rúas Galicia, Rodríguez Cadarso e Carreiriña. Xa en marzo levarán a pleno unha pregunta sobre os indicadores que deben instalarse nas obras, tal como obriga a normativa urbanística, con número de licenza, o nome do promotor e a empresa constructora, así como os detalles técnicos do proxecto. Pola súa banda, dende o Concello desmentiron estas acusacións, indicando que velan polo cumprimento da lei, cando se detecta a falla de información información algunha das obras, din, a policía fai o preceptivo requirimento para que a empresa promotora acometa a instalación dos paneis.